Hoxe Factoría K tráenos da man da traducción de Xesús Fraga un clásico Jack Kerouac e a súa obra Na Estrada. A obra foi publicada no 1957, pero o autor sitúa a acción xusto 10 anos antes, no inverno de 1947 en Nova York. As dúas personaxes principais, que son Sal e Dean, coñécense. Sal é un estudante así un pouco deprimido e Dean ten unha parte así un pouco máis salvaxe, non? E entre os dous pois emprenden unha viaxe para percorrer toda América do Norte. Unha viaxe que busca un pouco, digamos, a liberdade, pero que os vai a rematar cambiando os dous para sempre.